A AMPA do Ceixo requeixo logrou un dos seus objetivos xa que a Xefatura Territorial de Educación confirmou que admite os 17 alumnos que se quedaran fora do comedor escolar De feito, a día de hoxe xa están facendo uso del Si, sí, finalmente, despois de todos os movimentos que fixemos dentro da AMPA conseguimos que os 17 rapaces que quedaban fora foran admitidos no comedor de maneira provisional este ano de maneira que eh, todos van acceder, acceden, de feito xa están comendo no comedor, pero eh, na notificación que mandaron da xunta xa especifican que é só por este ano. Por lo tanto, ano que ven veremos outra vez, probablemente, se si non cambian as cousas, que non é o, a perspectiva que temos, pois se non cambian as cousas veremos outra vez co mesmo problema o ano que ven. Tenemos que volver a solicitar un auxiliar de cociña para poder acoller a todos os rapaces. Pero bueno, de momento dámonos con canto nos dentes, conseguimos que que coman todos os rapaces e e iso xa é un logro. Agora a AMPA vai repartir as funcións entre os pais que se presentaron voluntarios para seguir adiante cas actividades e que aínda estaban pendentes de facelo dende a reunión onde deron ese paso. A AMPA agora que xa non ten que estar con esas pelexas, pois estamos a ver se si na semana que ven montamos a directiva como é debido e empezamos a traballar de maneira creativa en vez de estar na resistencia, como hasta ahora, non? Hasta ahora estábamos na resistencia loitando por os nosos dereitos e agora a ver se si empezamos a facer cousas porque dende o propio centro do, os profesores están, a verdade, traballando moi ben cos rapaces, facendo actividades moi interesantes que se poden ver estes días, tanto cando foi co, co, do Halloween como ora estas cousas de outono e todo, están facendo cousas moi interesantes entón a ver se si os pais estamos á altura nos ponemos tamén a, a facer cousas que merecen a pena polos rapaces. A reunión na que sairán os novos cargos da AMPA do colexo está prevista que se faga o antes posible, polo que entre esta semana e a que ven podería quedar convocada.